Teñen boa pinta e saben aínda mellor. Son as propostas que compoñen a oferta da primeira ruta de tapas de Caldas, unha iniciativa que impulsan conxuntamente o Concello e a Asociación de Hostalería da Vila para este venres, sábado e domingo. Son 10 tapas as que estamos presentando aquí, que van dar moito que falar durante todo o fin de semana e seguramente que durante moitísimo máis tempo. Con esta ruta pretenden dinamizar o municipio na conta atrás para a Semana Santa, apostando por produtos de calidade e proximidade. Son produtos de kilómetro cero, son produtos daqui da zona, son produtos mercados en establecementos locais e iso ao final cerra un círculo que é fundamental para a economía de calquer vila, non? Na oferta da ruta podemos atopar de todo un pouco, salgado e doce, pero todo moi abundante. Pedímoslle a algúns dos locais que nos falen da súa creación. Una mini tostada con una base de cebolla caramelizada, lleva una albóndiga de pollo de corral y de topping pues una mayonesa de albahaca. Y levamos una tapa de hojaldre con crema de pimento piquillo, con gambas y bacalao. Y fresa, un toque de salsa agridulce. De base tenemos romesco, tortilla, queso San Simón, pulpo, un toque de sal con un poquito de aceite y por último un pouco de romesco. As mellores tapas serán elixidas a través dun xurado experto e co voto popular da clientela. Da igual un xurado que a xente normal, todos temos o mesmo padal e o mesmo criterio, non hai ningunha diferencia, o que está bo, e punto. Si que é certo que miramos un pouquiño máis a técnica, miramos un pouquiño máis que este moi máis acorde ca tempada, ese tipo de valoracións. E o público, por participar, poderá facerse con algún dos premios. Despois habrá uns premios, son 10 locais, os 5 que vayan a 5 locais entrarán no sorteo de un vale para consumir nos establecementos participantes e despois todos os que vayan aos 10 locais en todo o fin de semana pues entran no sorteo de 2 abonos para o Festival Porta América. Queremos facer tamén aí un guiño aí ao Porta América tamén. Ademais, durante a fin de semana a ruta de tapas será amenizada nas 3 xornadas por 2 grupos locais. A iniciativa, xa adiantan, nace con vocación de continuidade o ano que ven.